O LIGAL é o acrónimo do Laboratorio Interprofesional Galego de Análise do Leite. Non? O laboratorio crease xa no ano 1989, era para dar resposta ás analíticas que estaban en mans hasta aquel momento nas mans solamente da industria, non? Para dar ese carácter interprofesional entre que estuvese repartido o poder de decisión tanto no laboratorio e sobre todo que houvese unha independencia e transparencia no que son as analíticas e os resultados analíticos que se daban aos gandeiros, non? Aos gandeiros e a industria, as dúas partes. No sentido da seguridade alimentaria, non? Que tamén un dos obxectivos principais de existir o LIGAL pois é, digamos, o control de toda esa produción en canto a esos aspectos de seguridade alimentaria. As nosas analíticas se poden dividir en dous grandes bloques. Unha que sería a composición físico-química do leite, é dicir, canto contido graso, proteico, etc., ten o leite, e despois o que chamamos o paquete de calidade higiénico-sanitaria e de control de residuos no leite. Aí xa estamos falando especificamente de seguridade alimentaria e de calidade higiénico-sanitaria. Nese sentido, todas as nosas analíticas dan como output final, ou un dos outputs finales, o control e a trazabilidade de toda a produción de leite ata que chega aos centros de descarga dos operadores lácteos, é dicir, ata que chega ese camión cisterna ás propias industrias, non, de transformación láctea. Dous datos moi rápidos. A mellora na calidade bacteriolóxica foi do 90%, é dicir, milloramos os nosos resultados dende esos inicios dos 90 ata ahora no 90% e se reduciu a mitade o contido en células somáticas, é dicir, a calidade higiénico-sanitaria millorou ostensiblemente, o que nos sitúa actualmente ao nivel de calquera rexión das principais rexións produtoras no ámbito da Unión Europea. O Servicio de Seguridade Alimentaria das Producións Gandeiras ten, entre outras funcións, o control oficial de uns programas do control da cadea alimentaria, o famoso PNCOCA, Plan Nacional de Control da Cadea Alimentaria. ¿No? Estos plans específicos de control oficial son de medicamentos veterinarios, de alimentación, de sandas, de higiene das explotacións gandeiras, de leite e de residuos, o Plan Nacional de Investigación de Residuos. Que facemos en estes controis? Pois en cada un destes ámbitos miramos a todos, revisamos, controlamos, verificamos que se cumpla a normativa en todos os operadores e os establecimientos que están registrados ou autorizados para facer estas labores. ¿No? Nós somos un servicio de seguridade alimentaria e velamos porque os alimentos os de orixe animal que saen das nosas granxas señan seguros, que se podan facer despois desos produtos que saen das nosas granxas se podan facer alimentos seguros, ¿no? Por suposto. Pero tamén facemos unha labor de supervisión, de certificación. Reportamos anualmente ao Ministerio de Agricultura e o Gobierno de España reporta anualmente a la Comisión Europea os controis que facemos, ¿no? Porque realmente o que estamos é verificando que todos os operadores, todos os establecimientos cumplen a normativa común de la Unión Europea. Por esa razón, os nosos produtos de orixe animal e os alimentos que con eles se fan non teñen ninguna limitación ni comercial nin sanitaria en todo o mercado europeo e, por suposto, en exportacións a terceros países, de acordo como señan os acordos bilaterais ou os acordos con terceros países. Eu estou há 30 anos nisto. Desde que eu comecei, já se trabalhava muito bem no leite em termos de qualidade e de higiene. É lógico que havia as células mais altas, andava-se ali sempre no fio da navalha das 300, que é normal, porque não havia alimentação equilibrada como há hoje e nem as condições de bem-estar animal, desde uma cama por animal, desde um colchão como elas ali têm, para ter outro nível de vida. Nós aqui, todo o leite que vai para o tanque, antes de se meter qualquer litro de leite que seja um animal que foi tratado, não é aproveitado sem fazer o teste, para ver se há resíduos dos inibidores ou essa coisa qualquer. Mas a empresa que nos recolhe o leite tiram a análise todos os dias, ou dia sim dia não, quando carrega o leite. Todo esse leite é analisado, onde é pesquisado desde os micro-organismos, que aqui exigem-nos a 50 mil, as células somáticas exigem-nos a 300 mil, enquanto a Europa é a 400, e a gordura e a proteína é valorizada se estivermos acima de 3,7 e de 3,2, por causa da gordura é 3,7 e a proteína acima de 3,2 é valorizada mais,
e a parte dos inibidores de todos os tanques são analisados também. O que planeei e mudei neste último ano, por exemplo, tinha as novilhas do primeiro parto, que davam um antibiótico de prevenção, porque é um parto mais difícil um bocadinho, risca-las um pouquinho. Então aí erradiquei completamente, a não ser uma retenção de segundinas, aí é que trato com antibiótico.